Estalo a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro. Estou encantada de estar outro día máis contigo. Outro día máis e outro Galiza Metálica máis. E desta volta, o episodio número 36. Nas nosas entrevistas contaremos con Tommy, o baterista da banda luguesa Brásica de Hard Rock. E tamén da zona de Lugo teremos os Antites, con Simón, o guitarrista e coros desta banda de death metal. E na sección de Mulleres Galegas Cañeras teremos a unha guitarrista increíble que se chama Leti, de Liberar al Kraken, unha banda pontevedresa de folk metal e punk rock. E por si vos parece pouco, contaremos ca cita co underground de Óscar Besteiro, este lugués que é o guitarrista de Barbarian Prophecies e creador do Napalm Fest. Mais o primeiro, como sempre, é darche as grazas, sí. Grazas a ti que estás ao outro lado escoitando Galiza Metálica. E, como sempre, moito obrigada a todas as ouvintes da outra beira do Miño. Grazas por todas as noites, da segunda a terça feira a partir das 12 da noite, escoitarnos na 106.0 FM de Antena Miño ou na www.antenamiño.pt. E se non podes escoitarnos en directo, que saibas que vas a poder facelo sempre nas plataformas de iVoox, Spotify, iTunes, Google Podcast e todas elas reunidas en Pod Galego. Toda a túa actualidade máis metalera e rockera no Galiza Metálica. E imos a comenzar este Galiza Metálica número 36 con Crowded e a súa música Valley of the Dead, que próximamente van a estar con Brásica, con entrada a 8 euros na Sala Buril de Sarria. People who died eternally.
E imos a coñecer moito mellor a Tommy, o baterista da banda luguesa Brásica, de Art Rock, que levan dende o 2010, toda unha institución que vas a ter o placer de ver en directo este próximo día 16 de xuño na Sala O Buril con Crowded, a banda coruñesa. Non te perdas a Brásica. Avanzaré.
Hola, moi boas. Estou con Tomi de Brásica. Hola, que tal? Moi boas, Tomi. Buenas, Pati. Muchas gracias por la entrevista y todo. Estoy aquí, bien. Relajado, tranquilito. Moi ben, pois maravilloso así, é como se ten que estar, porque nos apetece moito a min e as ouvintes coñecer de que vai isto de Brásica, así que o primeiro de todo é que lles digas que o que faz dentro da banda e quen son o resto dos componentes e que fan cada un deles. Bueno, yo soy Tommy, soy el baterista, soy de los miembros fundadores junto al bajista, que es Moreno, y luego pues está la guitarra, el nuevo fichaje, bueno, ya lleva años aquí, pero bueno, fue el último en entrar, que fue Ñajo, que muy bien en la guitarra, nos aportó bastantes cosas, y luego la voz, y a la guitarra también, Alex Nathan, que también nos dio otro aire, también otro impulso. Oye, o de Nathan é por o de Nathan Explosion? No, que va. É que como está tan en boga os Deadlock, pois, sabes, xa se me foi aí. Bueno, contanos un pouco de onde sodes, porque normalmente a banda é de onde ensaya. De onde ensayades? Sí, somos de Lugo, ensayamos aquí nun barrio cerca da Milagrosa en Lugo. E bueno, a banda leva funcionando desde el 2010, con varios cambios en la formación, tuvimos varios percances, no personales, pero sí profesionales, cambios de, bueno, enfermedad, estrés, bueno, hubo cambios en todo y ahora quedamos aquí los cuatro. Y bien, muy bien, contentos somos. Nos llevamos muy bien, que eso es lo primero. Claro, o sea, eso es un grupo de colegas. ¿Y cuándo comenzaste? ¿Cuándo empezaste a ser colegas? Bueno, con el bajista llevo muchísimos años y los demás, pues recientes, pues entraron en el grupo y vamos, hay colegueo. Nos llevamos bien entre todos, no hay mal rollo, que eso es primordial. Sí. Oye, para llevar bien los ensayos, a veces más duros, otras veces menos, pero bueno, genial. Oye, canto tempo levades xa? Porque xa levades uns cuantos anos. Sí, el grupo arrancó en el 2010. Y bueno, estamos haciendo de verdad más heavy metal que ahora. Veníamos arrastrando músicas de la banda anterior, que estábamos algunos componentes, y bueno, y luego ya entró una onda más melódica, hard rock melódico, tirando un poquito a la horror. Y bueno, con nuevo cambio pues ya volvimos a recuperar el hard rock un poquito más duro. Y creo que mejor, es más directo. Pois xa que esa é a etiqueta que vos pondríades agora mesmo, non? Sí, hard rock siempre, buscando la onda 80-90, pero bueno, no hay nada cerrado, porque a veces nos salen unos rollos ahí un poquito más atrás, a veces, pero bueno, tirando al hard rock siempre. E, oye, desde 2010 xa levades cuantos anos. Contame aí un pouquiño tanto a min como o resto dos ouvintes, bueno, os vosos traballos. Empezamos, sí, pero grabamos el primero fue una maquetilla que más bien de temas así que teníamos atrasados. Y bueno, empezamos a arrancar bien, llegamos a telonear o bus, nos disponíamos a grabar un disco, pero bueno, problemas en la banda y fue empezar a grabar y bueno, el guitarrista que teníamos empezó a tener problemas así de salud, un poco de estrés y bueno, y el grupo quedó aparcado. Así 2 años, así, bueno, que no fue un tiempo muy constante. Estuvimos ahí, el bajista y yo tirando ahí de forma, casi por amor al arte que por otra cosa, hasta empezar en otra gente. Entró un nuevo guitarra, entró Alex también, y empezamos a pillar forma. Y bueno, y lo que pasa con los gafes de las grabaciones, que empezamos a intentar grabar otro CD y problemas con el guitarrista y nada. Caray. Oye, sí que... Ñajo en el 2018, o sea, desde ahí estamos bien. Jolín, pues menos mal que coñajo, ven. Podestes Sí, estuvimos ahí, bueno. Pudestes gravar... Sí, bueno, son cousas que pasan, efectivamente. Sí. O que pasa que, bueno, é curioso que as dúas veces que vos meterades para a grabación, as dúas veces vos pasara iso. Pues sí, eso digo, vamos, estamos gafados. Y bueno, menos mal que ahora sí grabamos hace un año y pico, aquí en Collapse, en Lugo, y muy bien. Bueno, xa se levantou o gafe, entón, perfecto. Sí, menos mal. Y ahora, bueno, estamos ahí componiendo, a ver si para finales de año empezamos a grabar otra vez. Que guai, pois, oye, o sea, que neso é o que andades ahora mismo, en composición. Sí, tenemos ahí un medio list preparado para bolos, pues, produciendo, creando en el local. Oye, e de que van as vosas letras? Que o que queredes? Letras. Sí, efectivamente. Eso me hace gracia. Bueno, no van de nada especial, cada canción tiene la suya y bueno, cosas más bien naturales, pensamientos, sentimientos y cosas cotidianas del día, de lo que se le pasa a uno por la cabeza más bien.
Oye, e que se... Pero vamos, non tenemos ninguna temática específica, non. Bueno, non se ten por que ter en concreto, pero bueno, sempre me fai especial ilusión saber cales son as motivacións a hora de tamén non só sacar unha melodía, sino poñerlle unha letra. É sempre para min interesante, como vocalista sempre me parece interesante, e como compositor. Sí, bueno, buscamos, como se dice, yo non sei, buscar algo poético en la letra y más bien que sean atemporales, más bien de pensamientos, de situaciones que te acontecen y los vas llevando.
sobre o que se vai a topar a xente en directo, que me podes decir? Bueno, básicamente hacemos temas propios, eso, y bueno, alguna versión metemos, últimamente estamos metiendo el extractor de Kiss, pero bueno, lo de versiones metemos una o dos y normalmente las cambiamos, que nos aburrimos muy rápidamente de hacerlas. Claro. No nos gusta tirar mucho de ellas. Uno o dos sí, para calentar un pouco, porque alguna gente no conoce el grupo, pues. Y bueno, también siempre gusta de vez en cuando tocar algún tema ajeno. Bueno, sí, a verdade é que bueno, sí, que che gusten de referentes, ¿no? Claro. Y bueno, pasarlo bien nosotros para que la gente se contagie y lo pase bien ellos también. Claro. Eso es lo primero, que vamos allí, pasárnoslo bien. Y si contagiamos el buen rollo para afuera, pues estupendo. Claro, eso é o esencial. E aparte que é ben importante nun grupo, pues como ti ben dis, que o que importa realmente o coleguismo, o poder levar para adiante tanto traballo, de estar tanto tempo currándoselo e facendo as letras e estar no local de ensayo tirando e pensando como pode ser un bo setlist, como pode salir en directo o máis chulo posible para que a xente o disfrute, ¿no? Sí, claro. Preocupación, pasarlo, que lo pasen bien, vamos, la base. Y que si no recuerdan de buen rollo, pues estupendo. Hombre, claro. Y claro, eso siempre. Eso é o principal. E, oye, para xa rematar, gustaríame moito que lle recomendaras a xente de Galiza Metálica pois un tema voso e me dixeras o porqué en concreto. Bueno, el tema quizás ya por general el de Flores de Abril, que es el que abre el disco, que es prácticamente que se sacó el nombre del EP, que es Flores Blancas, pues viene de esa canción, que bueno, es parte de un poema de Javier Herol, una pequeña adaptación que le hicimos en letra y la verdad es sencilla. Pues no costó mucho hacerla porque prácticamente no es nuestra. Pero bueno, luego encuentras otras cosas. Pero esa canción, bueno, ya que es el arranque del CD, es el que marca un poco la onda de lo que va, me parece la más adecuada. E me estás comentando que é un poema de Javier Herol. Disculpe, que non coñezo o poeta. De que trata a obra? Uy, eso ya no es cosa mía. Eso xa non é cosa túa. No, esa canción no, esa la trabajó el bajista, le hizo un pequeño arreglo y sacó. Pero bueno, es de alguien que, no sé, sobrevive, que estuvo como retirado y volvió a salir a vivir, a reencontrarse con la vida y bueno, que aparece así como entre las flores de abril, entre las flores blancas. Que renace, vamos, va renaciendo de un destierro, de un vacío, bueno, algo así, la letra es muy sencilla, la verdad, pero... Bueno, tamén bonita e, oye, moi acaída, porque a verdade é que falar de Flores de Abril cando xa estamos aí en plena primavera, pois mira, maravilloso, vainos a quedar. Moitísimas grazas, de verdade, Tomi, un grandísimo placer poder falar contigo e que responderas a chamada do Galiza Metálica. Bueno, gracias a ti, Pati, por todo el apoyo que estás dando a la música y tal. Por todas las bandas gallegas incipientes, eso está muy bien. Bueno, oye, eu para min un placer coñecervos e ir coñecendo un poquinho a pouco a esta grandísima escena que temos na Galiza. Unha aperta ben grande e estamos aí pendientes para cando saquedes algo novo podervos visibilizar. Moi ben, moitas gracias, outro abrazo forte para ti. E para toda a Galiza Metálica. Moitas grazas, ata loguiño pois. Chao, chao. Railway
E agora toca o turno de Black Panda. Black Panda son unha banda da Coruña. Vamos a escoitar Lorumungus, que pertence a Viaje a la Lona, un traballo que sacaron en 2022 tanto en vinilo como en CD. Está composto por 8 novas composicións que tamén están dispoñibles para escoitar en todo tipo de plataformas en a súa páxina de Bandcamp. Caracterízase por o vivid crash and roll, os seus discursos hilarantes e as letras delirantes, e sobre todo pola frescura que os caracteriza. Non vos perdades a Black Panda. El ayatolá del rock and roll. Estoy profundamente decepcionado. Me habéis obligado a liberar a mis perros de guerra. Ya ha habido demasiada violencia, demasiado dolor. Nadie está libre de pecado. Yo os ofrezco una solución honorada. Abandonad el lugar. Dadme las bombas, el petróleo, la gasolina. E agora un anuncio de concerto o próximo 17 de xuño de WAP, Speed God e Thor en Barcelos, en Portugal, a partir das 15 horas na Rúa Outeiro Perellal. Non te perdas a The WAP, Speed God e Thor.
E coñeceremos moito mellor a Simón, o guitarrista e coros de Antites, unha banda que mistura o hardcore co death metal e veñen directamente de Lugo. Non te perdas a esta bandaza que se chama Antites. Moi boas. Estou aquí con Simón de Antites. Que tal, Simón? Moi boas. Moi boas, Patri. Pois moi ben. A verdad que un placer que has pensado en nós, pois eso, para facernos unha pequena entrevista e que así, bueno, pues poida coñecer algo máis de xente por aí que creo que non somos moi coñecidos e nada. Moitísimas gracias por contar con nós, é un placer. Bueno, o prazer sempre é meu. De verdade, para os ouvintes de Galiza Metálica, que xa vos poñemos en moitas ocasións, seguro que tamén era unha cita que tiña que ser sí ou sí poder entrevistarvos. Así que nada, vamos ao lío. O primeiro de todo, como é a primeira entrevista, teremos máis no futuro, vamos a facervos a fichiña Galiza Metálica, vale? Así que contame que o que fas ti dentro da banda e que fan os teus compañeiros. Pois contoche así un pouquiño. Pois, bueno, eu son un dos guitarristas,
guitarra e coros da banda, e bueno, temos unha formación que realmente somos 2 guitarras, un baixo, batería e o cantante principal. Moi ben. E xa, sí. Ou non? Sí, nada, xa. Digo, o que me preguntabas, personalmente a miña función, pois, eso, son guitarrista e coros, e, bueno, levo un pouquiño o tema que un pouquiño da composición, pero o típico, o sea, aquí participamos todos, es un pouquiño os temas sacados da casiña, despois cando se chega ao local, cada un aporta o seu grau, e como somos xente que, bueno, pois, non, bebemos de diferentes estilos, a cada un gustanos, pois, o seu, cada un ten o seu estilo, non? E cada un aparta o seu grano. Creo que o guapo da riqueza que ten esta banda, que non é, pois, unha banda de metal ou usos. Sí. Bebemos de diferentes estilos, do metal, do punk, do hardcore. Eu creo que o bonito da banda, así, un pouquiño da diversidade. E se lle tuveras que poñer unha etiqueta, que etiqueta lle poñer? A ver, va, suda un pouco. A etiqueta é complicado, que además, bueno, levamos varios cambios de formación e tal, e bueno, a banda ha ido, pois, foi evolucionando desde 2015 que empezamos, que se formou esta banda, pois foi evolucionando. Antes tiñamos outros componentes, así, uns destacados, por exemplo, que empezaron con nós, que sería Alicia e Óscar de Barbarian Prophecies, que coñeceredes, unha das bandas máis brutales que temos aquí en Galicia. Sí. E bueno, cando estaban eles, podíamos decir que bebíamos un pouco bastante, o sea, do death metal, non? Justamente Alicia con esa voz, pois enfocaba bastante a banda hacia o death metal. Sempre tiramos moito o metalcore, que eu creo que quizás será o que máis nos defina ahora mesmo. Metalcore. Oye, e contame eso, desde o 2015, e como xurdiu este proxecto? Como algo entre colegas, algo que tiña que xurdir sí ou sí porque era algo imperioso que salía do vosso interior? Como foi? Contame. Eu creo que sí, que era algo que tiña que xurdir. A ver, aquí isto empezou, xuntámonos 3 componentes, que fomos primeiro, éramos unha guitarra, baixo e batería, que éramos, bueno, Adrián Rodríguez, que todavía sigue con nós, dos membros fundadores, todavía sigue con nós dando cera. Estaba o señor Carlos Vizcaíno antes a batería, que, bueno, ahora mismo non está con nós, pero, bueno, é unha persoa que está sempre axudando a banda, verdad? Lévanos o son moitas veces, témolo aí como infiltrado, non? Todavía sigue, non está na batería, pero sempre anda con nós onde pode. E nada, empezou así os 3. Realmente empezamos a tocar, non era nada serio, pero empezou a xurdir así. Tíamos compenetración musical, todos vimos de outras bandas. Por exemplo, Adrián ven de bandas ten tocado en bandas de punk rock, eu tamén tiña outra banda de punk rock, e Carlos viña de Barbarian tamén. E bueno, todos xa sabíamos o que era unha banda, e tiñamos ese compromiso. Eu creo que é algo bastante, para formar unha banda é bastante básico o compromiso, non? Todos xa temos, non somos rapaces de 20 anos ahora mismo, temos 30 e pico todos, e lógicamente, pois, os chollos, todo o mundo ten a súa vida, pero bueno, aquí hai compromiso e flipanos tocar, o máis importante, vamos. Con que propósito xurdiu en letras e en directo? Que o que queredes sacar para adiante con Antac? Pois ahora mismo, o sea, o tema cambiou bastante. Ao principio con Alicia de Barbarian, pois o primeiro que tiñamos, From the Challenger Abyss, que ponen escoitar, pois, os vosos ointes poden escoitar, está en Spotify, temos varios vídeos en YouTube. Foi un primer EP que, bueno, as letras tiñan a súa temática bastante peculiar, falaba sobre enfermedades mentais. Era bastante peculiar, bueno, estaba moi ben, todo sempre desde un pouco desa raiva, bueno, esa era a temática que tiñamos. Agora temos outro vocalista, e bueno, pues foi transformándose todo un pouquinho. As letras ahora mismo, bueno, se queres che digo a formación ou actual. Sí, claro, de que o que queres sacar para adiante nas letras o compositor, bueno, ti me dixeches que tamén participas na composición. Sí, eu participo na composición, pois máis foi instrumental. Vale. E despois o que pon a alma da letra é o noso cantante, o señor Jacobo, que é o que fai as letras e pon aí o seu toque personal. Son letras, pois son bastante reivindicadas, o seu toque emocional tamén, bueno,
non é un rollo tampouco, é que non sei como definilo, son letras que están bastante abertas á interpretación de cada un que escoite. Bueno, eso é o mellor. Eu creo que normalmente, aínda que sea dunha cousa moi en concreto, cando escoitas unha letra se che va un pouquiño divagas e normalmente o traes ao teu terreno e pode ser algo que o mellor sea moi específico da vida de Jacobo en concreto, pero sin embargo despois é como moi universal, non? Pero bueno, neste caso sí, un pouco como máis aberto á libre interpretación, me estás comentando. Sí, ten bastante de ese rollo, vamos. ¿Qué vas a terminar? No se escapará jamás.
E a hora de salir a directo, que é o que se vai atopar a xente? Pois a verdade é que eu creo que, bueno, somos unha banda que bueno, cando un fala dun mesmo é complicado, non? Tanto como difícil, pero, bueno, no directo intentamos ser nos mesmos, sen moito postureo, non sei, o que intentamos é dar cera e transmitir, que a xente disfrute, e nós intentamos transmitir, pois, eu creo que raiva bastante, bueno, non sei, gustanos tamén, somos unha banda que, bueno, gustanos un pouco rollo, non vamos decir que somos Tool, nin nada por o estilo, pero gustanos ir co metro, sempre bastante costadiño, bastante limpos os temas. Intentamos eso, facelo bastante mallado. Bueno. A verdade, sempre intentamos mellorar, claro que sí. Hombre, de eso se trata, non só de pasalo ben, sino sempre ter un nivel de superación bo. Eso é, vamos, super agradecido tamén para a xente que escoita, para os ouvintes. Mais agora xa, para ir rematando, preguntarvos dúas cousas básicas, porque a verdade é que non volas preguntei, vos sodes da zona de Lugo, mais teño que preguntárvolo, claro, de onde é a banda, onde ensaya? A banda, pois a verdade que temos aquí onde ensaiamos, o noso local está en Lugo. Somos, bueno, de feito, somos de varios sitios. O noso batería Ramón é de Ribadeo, temos o noso cantante Jacobo, que é de Bóveda, Monforte, e o noso outro guitarrista tamén é de Bóveda, de aí ao lado de Monforte. E o noso baixista, Adrián, é de Meira. Bueno, o sea, sodes máis... Eu son de Lugo, eu sí que son de Lugo. E és único de Lugo. Bueno, eu tiña relacionado a banda con Lugo, pero bueno, como non había comentado tamén, para darlle o apunte. E a outra cousa ben importante, en que andades agora mesmo metidos? Pois ahora mismo, a verdad que estamos metidos nun EP que vamos a sacar a oriña en breve, esperemos que para junio poda sair. Estamos, bueno, falando con algún sello, a ver se nos pode botar unha maíña para edición. Bueno, sabemos que está todo un pouco complicado, e bueno, pois eso, que nos boten unha maíña. Bueno, o EP chamase Humility Show It Discomfort, e tratase un EP de 5 temas. Eu diría que bueno, pois que é un pouquiño do metalcore, quizá ten os seus toques ali post-hardcore, non sei, meter etiqueta sempre é complicado, pero por aí irían os tiros. Pero por aí son 5 temas, sí. Son 5 temiñas, e bueno, eso, sacaremos ahora mismo EP este xuño, e esperamos poder darlle caña, que a xente lle guste, e pouco máis. Bueno, oye, dende Galiza Metálica estamos xa dispostísimos, xa, mira, te de la primeira proposta para facer ya aí visibilización a SP con un track by track, se vos parece correcto. Parecenos perfecto, por nós encantados. Bueno, pues xa estamos aí pendientes, xa non vai a ser a última vez que falamos, bueno, ni moitísimo menos, eso seguro. Esperemos que non. E oye, e tedes aquí a avisos algún bolo do que irades facer vos eco? Pois sí, por exemplo, este próximo sábado 22 vamos a tocar na Salamún en Santiago con Empire of Disease. Sí. Nada, bueno, sería este sábado. Fixemos vos promo neste último Galiza Metálica. Sí, xa puxemos. A verdade que sí. Pois eso, está todo o mundo que lle apetezca vir e escoitar boa música, está todo o mundo invitado. E tamén para o seguinte finde, vamos movernos un pouquiño máis longe da casa, iremos xunto a Barbarian Prophecies, faremos unha data en Reus o 29 e outra en Barcelona o 30. Moi ben, e no mes de maio tedes algo? O mes de maio sí que temos así un pouquiño para vir, témolo así tranquilo para ultimar detalles con respecto ao EP, sacalo, queremos facer moito merch, camis guapas, etcétera. Entonces témolo así máis tranquilín, non, de feito, para maio non temos nada. Bueno, ok, pues hai que tamén tomalo con tranquilidade, non todo vai a ser tocar, que tamén, como ti vivís, hai máis cousas para facer. Bueno, pois xa nos quedamos aí pendientes dese mes de xuño, dese disco que está aí a puntiño de caramelo, do merch novo, de facer promo. Bueno, hai moitas cousas para facer, así que nada, quedamos aí pendientes dunha próxima entrevista
entrevista e moitísimas grazas, Simón. Moitas apertas a toda a banda e nada, ata moi pronto. Isto é un ata logo, pois. Pois moitísimas gracias, Pati, un saludo para todos os ointes e a vos, moitas gracias por facer un programa tan guapo e ir adiante e caña con el. Para terminar, déxame aí un nome dun tema que queiras poñerlle a xente. Pois un tema que lle queiramos poñer a xente. Como este EP todavía non saiu, diríamos algún tema no EP anterior. Sí. Un segundiño, sí, porque sí. estou aquí cos membros da banda que están dicindo a ver que falando, en plan que tema poderíamos poñer. Pois a verdad parece complicado decir Bueno, se queredes escollemos nós. Pois sí, a verdad que vamos a escollernos. Moi ben. Sí, mellor. Escollemos nos. Bueno, moitísimas grazas. Unha aperta grande. Chao, chao. Pois unha aperta moi grande, Pati. Un saúdo.
Xa entrache en contacto co Galiza Metálica? Se non é así, a que esperas? Envía as túas novedades e a túa música a galizametálica@gmail.com. E hoxe estamos tendo un programa moi dedicado a bandas de Lugo. E a bandas de Lugo me vou a referir tamén se falo de Ocean Garden, que son progressive metal, un quinteto que leva xa bastante tempo e en 2012 sacaron para diante Of Deadly Sins, con ira, luxuria, superbia, envidia e avaricia. Hoxe imos a escoitar Ira. I don't want to sell my soul.
Galiza Metálica, na 106.0 FM de Antena Miño, en Braga. O 17 de xuño, Black Box Fest, a partir das 4 da tarde, en Guimarães, no recinto de xogos de Penselo, estarán Owles, Vesta, Process of Guild e Martyrium. Non vos perdades a Black Box Fest.
E con Óscar Besteiro, na nosa cita co Underground, imos a coñecer que tal foi ese Napalm Fest na Sala Rebullón o día 20, que por certo foi todo un exitazo. O igual que o recopilatorio Ferro e Pedra, do que se fixo eco moitísimos medios de comunicación e que chegou a un gran número de público. E para rematar, coñeceremos a fondo o grupo que trae nesta sección de Cita co Underground. Desta volta, os vigueses Dioibo. Sumerxirémonos na Cita co Underground e neste último traballo dos Dioibo. Nova cita co Underground. E bueno, antes de nada, dar grazas infinitas pois tanto a Pati como a Felipe polo soporte que dan á cultura underground, tanto a nivel de difusión de bandas como de eventos ou diferentes iniciativas que van xurdindo pois neste mundillo. E bueno, antes de proseguir ca banda da que vou falar hoxe, pois gustaríame facer un pequeno resumo do acontecido dende a última vez que participei no programa. Bueno, primeiro vou falar do pasado Napalm Fest que tivo lugar na Sala Rebullón o día 20 de maio. É dicir que, bueno, estamos super contentos, super agradecidos pola resposta do público de cara ao evento. Hubo un ambientazo tremendo na Sala Rebullón desde a primeira hora, ca estrela mundial de 1000, a banda de Fran, o noso compa aí no festi.
E bueno, que as bandas quedaron encantadísimas tamén co trato que recibiron por parte da xente da Sala Rebullón, o sea, como auténticas rockstars. Eternamente agradecidos tamén a Cao, porque, bueno, xe face da Rebullón, sempre nos botan a man cando fai falla nestes saraos que andamos metidos do underground. E bueno, que eso, sinceramente, que saliu tremendo. Foi a través de Billeteira Anversa, grazas á experiencia que tivemos no Galicia Metal Fest, esa tremenda organización aí, parabéns Pati. E bueno, que eternamente agradecidos. Eu coido que é unha das mellores salas de Galiza, sempre o direi, cara a facer eventos un pouco grandes, que necesites un local un pouco, digamos, con as dimensións un pouco máis grandes do habitual, pois coido que a mellor opción que temos na nosa terra. Simplemente por, bueno, a infraestructura é unha pasada, o persoal é unha pasada, a situación da sala é inmellorable. Está preto de Vigo, de Pontevedra, nun sitio, pois, perfecto, digamos. E bueno, tamén gustaríame falar un pouco pois do acontecido ca compilación Ferro e Pedra, homenaxe aos precursores, que saliu o pasado día das letras galegas, 17 de maio, e bueno, dicir que sinceramente foi un éxito. Non agardábamos unha resposta tan boa por parte da xente e dos medios, porque saliu en multitude de páxinas, hasta saliu na TVG, infinitas grazas a todos os xente que se implicou, as bandas fixeron un traballo excepcional e, bueno, sobre todo os medios que axudaron a difundir este traballo, esta iniciativa. En especial, pues, a ti, Pati, por Filipe, por
apoio que dice xa desde o primeiro momento. E bueno, que decir que o proxecto non está pechado todavía. Ainda vamos a sacar as playlists en Spotify e diferentes plataformas de streaming. Irase apuntando máis bandas de cara ao ano que ven, así que isto seguirá crecendo. O sea, non sabemos cando se porá a límite, pero a cousa sigue para adiante. bueno, ahora vamos falar un pouquiño pois, da banda do underground que nos trae hoxe aquí. Neste caso vou falar do dúo Vigués de Oibo, que para min son pues, unha banda tremenda e unhas persoas maravillosas, que teñen especial cariño. E, bueno, sacaron un novo álbum recentemente que se titula Caros Ceos Incrementes, grabado por Dani Soengas en DS Audio Vigo. Bueno, excepto o último corte do tema, que é unha demo grabada en directo pois por Chichi nos estudios Mafia no 2017.
Bueno, o tema, o álbum consta con 11 cortes, máis dunha hora, 8 propios do que o álbum novo, máis 3 extras. Que serían, os extras serían Retorno a Tagenata, con Xosé Luis Méndez Ferrín, unha de guerra, con Pili de Desvirgeitos, que o tema que aparece no compilado Ferro e Pedra. E bueno, en cuanto ao álbum deste dúo vigués, pois decir que parte da, digamos, da autoproducción, pois ten o soporte, o apoio do selo, o label, como preferades decir, Sleazy Rider de Grecia. Decir que, bueno, vai ter unha difusión, digamos, tratamente internacional. E bueno, decirte en cuanto ao álbum, pois eso, que me gusta moito a proposta destes rapaces, sobre todo pola mistura de estilos que teñen, pola, digamos, que tuveron unha continua e grande experimentación e evolución na súa música, que podemos ver perfectamente neste álbum, no que tanto encontramos que trozos de black metal, de thrash, máis progresivos, voces limpas, voces con guturais e scream tipo black metal, temos downbeats, temos partes estilo stoner, bueno, unha mistura tremenda de mogollón de estilos que se nota que esta música está feita por xente que escoita moitos palos diferentes de música, que teñen unha mente amplia. Eso se traduce sempre en que te encontras cun álbum interesante de escoitar, que non aburre, que non é o de sempre. E iso é moi difícil de topar hoxe en día. Digamos, é moi complicado encontrar bandas pois que teñan, digamos, ese toque persoal. En este caso, pois, este rapaz teño no de sobra. Destacaría do álbum, sobre todo, pois, mira, os temas que máis me entraron ata agora. O primeiro, que abro o álbum, que importa que nos craven as cadeas, que pareceme que ten un rifazo tremendo aí, riff aí medio black, e aí, bueno, unha pasada. É como mistura co seguinte tema, Cabeiros, que ten un videoclip, por certo, que ten un toque máis stoner, voces limpias, e que parece realmente pois, dúas bandas diferentes, sabes? Pero que teñen un nexo en común. Notas ese estilo de oigo sempre na súa música. E pareceme un comenzo de álbum de 10, perfecto. Pois gustame moito temas como Falsos Héroes, que teñen un toque thrash, riffs que recordan a Destruction, Testament aí, mezclados con black metal, co seu rollo persoal, O Rei, un temazo tremendo 100% de oigo, con ese estilo medio black e cruz melódico aí, con blast beats, ritmos tamén, eso, crustis, un pouquiño, thrasher. E bueno, que máis dicir, bueno, moi importante tamén o apartado lírico que incluen sempre Diogo na súa música. Neste caso inclúe adaptacións de obras literarias de referentes como Darío Xoan Cabana, Florencio Delgado Gurriarán ou Xosé Luis Méndez Ferrín, que iso é moi importante. Parte da música, pois eu sempre estou pois de acordo ou concordo con que apartado lírico é importante, sempre aporta algo máis, dalle algo máis especial o que estás facendo. Música extrema non só decir burradas, tamén podes incluir pois, un apartado lírico traballado, unha imaxinería traballada, eso pois, todo suma ao teu proxecto para que seña máis interesante de cara ao público. E bueno, decir que o álbum xa está en plataformas digitais, CD imagino que estará próximamente, se non está xa, pois estará ao caer, desexando ver esta banda en directo e como presentan este novo álbum, así que 100% recomendable. Por outra banda, vou falar un pouquiño de planes que teño preparados por a miña banda, como sempre, pois apoiando un pouquiño a Estea e o que teño plantexado, digamos, para un futuro próximo. Primeiramente, a finais na última semana de xullo, vou ter unha banda alemana que se chama Skull Harvest. Estaremos tocando con eles aquí 3 días por Galiza. Serán 20, 21 e 22 de xullo en Lugo, Coruña e Vigo. O sea, no Clavicémbalo, na Sala Filomatic e despois no Transilvania. Outro dos locales que máis nos gusta aquí tamén de Galicia, sinceramente, unha pasada.
Despois, pasado o Brao, pois temos pensado aquí montar na Asociación Buril o que será o seguinte Napalm Fest, que coincide o 14 de outubro no Buril, en Sarria, e faremos unha previa ao 13, un warm-up con 3 bandas que, bueno, que iremos desvelando estos días todas as bandas que participarán ambos días, etcétera, etcétera, demais cousas referentes ao festival. Pero o día 16 de setembro imos facer unha edición especial con estilos menos agresivos, menos extremos. Vamos a facer un Napalm máis liviano, digamos. Será o 16 de setembro no Buril, en Sarria. Tamén recalcar de cara a xente que se poña en contacto ca Sala Buril, coa Asociación Buril, os que queran tocar ou teñan programadas xiras para vir a Galicia ou para salir de Galicia, que se enseña un punto importante onde programar os teus concertos para animar a xente que veña, que participen e que apoyen este tipo de locais, que cada vez hai menos, locais que non te cobran por tocar, que teñen equipo propio, onde te podes quedar a dormir, que te dan cea. É dicir, é unha pasada. Hai que ir a fomentar e apoiar este tipo de asociacións e de locais que dan cabida e soporte de maneira gratuita totalmente e altruista a cultura underground. Así que espero que esta mensaxe chegue a máis xente posible para que cando vexades que hai algún evento en sitios como Buril que vos quede preto, porque, bueno, aquí en Galicia realmente non está nada lonxe, en unha hora e media poste ou 2 horas como máximo en calquera punto da nosa xeografía. Así que, bueno, que a xente se anima a vir aquí, vir ao Buril e apoiar este local, que nos estamos tirando por el para que salga para diante e que perdure moitos anos. E, bueno, por último, novamente agradecer este espacio que me cededes para poder divagar aquí as miñas aventuras e historias, e unha aperta a todos os ointes de Galiza Metálica, de SOS Metal Radio Show. Moitas grazas, Pati, grazas, Felipe, apertas a todos e vémonos nos escenarios. Yeah. Por quitar
Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoítase Galiza Metálica!
Quero vos falar dun festivalazo que se organiza totalmente de balde en Vilagarcía, na zona do Parque da Xunqueira. Vai a ser o próximo 8 de xullo e van a estar totalmente de balde Sala Velatoria, Dismal, Dorman, Bloodhunter e Attic Demons. Non te perdas o Alén Metal Fest. E este próximo 21 de xullo e sábado 22 de xullo teremos totalmente de balde na esplanada do Gea o Canecas Metal Fest. 12 edicións, 12 bandas e 6 bandas cada día. 4 bandas galegas como son Cruceiro, Scene of Death, Race e Agónica. E 8 bandas 4 nacionais e 4 internacionais, como son as nacionais Vidres Alasán, Gólgota, Noten e My Driller, e as internacionais Crypta, Sinister, Perséfone e The Arson Project. Recordarvos, os días 21 de xullo e 22 de xullo, o Canecas Metal Fest. You
En a sección de Mulleres Galegas Cañeras teremos a Leti, a guitarrista de Liberar al Kraken, unha banda pontevedresa que conta con esta mulleraza á guitarra, aínda que tamén podedes escoitala no baixo ou dándolle aos teclados ou a voz. Esta muller é que sirve para todo. Imos a coñecela máis en profundidade de onde lle ven este amor pola música e, sobre todo, a música máis black metalera. Non vos perdades a Leti. Moi boas, estou aquí con Leti, guitarrista de Liberar al Kraken. Moi boas, Leti, que tal? Hola, Pati, que tal? Bueno, encantada de terte por aquí e de que a xente te coñezca un pouquiño mellor, que che parece? Moi ben, moitas gracias por invitarme, por ter esta oportunidade de contar un pouco a miña experiencia, e bueno, se pode ser que axude os ointes, que poida servir de algo esta experiencia, pois mellor que mellor. Segurísimo que sí, vamos, eu estou segurísima que temos moita
moitas cousas que saber de ti e vou xa empezar ca primeira pregunta que lle pregunto a todas as miñas entrevistadas. Cando comenzou en ti o amor pola música, Leti? Vale, pois no meu caso, a ver, eu creo que realmente todos somos músicas pasivas, ou seja, no sentido de que realmente a música está nas nosas vidas dende sempre, non? Entón, o que é ese aspecto pasivo sempre estivo presente. Ahora, o que é o tema de como música activa, quizás sería na época de secundaria, no instituto. Había, bueno, un profesor de música que propoñeunos así a uns rapaces e demais, bueno, animaba a todo o mundo, non? Pero eu era típica que sempre se animaba todo no instituto e demais, entón, bueno, nunha destas dixo, bueno, eu no recreo se queredes, vos ensino a tocar certos instrumentos, tal. E nunha destas dixo, pois veña, vou probar sorte. E nada, animei a ir a un recreo tal e díxome, bueno, e ti que instrumento queres? E bueno, a mí gustaba moito a guitarra, a verdade. Pero por que? Entón, por algo en concreto hacia a guitarra? No, simplemente pola forma e demais, parece un instrumento bastante cómodo porque é fácil de transportar e creo que dá bastante xogo e demais, un pouco así, desde o meu descoñecemento daquela, obviamente, cos anos profundizas, non? Pero foi un pouco así, lembrome moi ben que dime, bueno, era unha guitarra clásica, non? Dime, bueno, para que lado eche máis cómodo poñela? E, bueno, automáticamente puxen como unha, bueno, como lle queda cómodo para unha zurda. A ver, por unha banda, genial, porque é o meu movimento natural, pero pola outra, sí que un pouco problema hoxe en día, porque claro, hai guitarras que me encantan, pero modelos zurdos, pois é pouca disponibilidade, pois aí sí que hai certas limitacións, pero bueno, realmente non me arrepinto de nada. Bueno, de ese momento xa me dixo, bueno, voulle cambiar as cordas á guitarra para que poidas practicar nos recreos, e bueno, se te animas e tal, pois tamén era a opción de marcar unha. Bueno, o tema é que fun todos os días, era bastante rigurosa co tema de asistir a esas clases de recreo, ¿no? Sí. E acabei marcando unha guitarra clásica, pero logo con esas clases non me chegaban, quería máis. Home, claro. E quería profundizar máis. Entón, esa foi motivo de, bueno, presentar máis probas de acceso de conservatorio. E, bueno, na casa a noticia, pues, bueno, acolleron moi ben, porque, claro, era, bueno, vai estudar tema de educación regrada, bueno, esto de conservatorio, tal. E, bueno, ao final entrei e tal, pero tamén descubrín que non era o meu rollo, a verdad. Pois esa que eu non buscaba iso. Entón, bueno, seguín indagando, seguín profundizando, ao final, queiras ou non, como música tamén a túa trayectoria cambia, non? Sí, claro. E sí que ao final acabei mercando unha guitarra eléctrica e iso xa foi outro mundo. Aparte, a ver, eu a nivel de música, a ver, considérome melómana, pero sí que teño as miñas preferencias. A ver, eu sempre tirei moito a música extrema. Entón, claro, ca guitarra clásica gústame porque sí que as pasases, sobre todo en tema, por exemplo, en black metal, non? Esos pasases así de tradicional e tal gústame, pero tamén me gusta a tralla. Entón, bueno, ca guitarra eléctrica sí que me permitía facer ese tipo de xogos, non? E demais. E, bueno, outra eléctrica, pois comecei a compoñer as miñas propias pezas e demais. E logo así vas avanzando, intentas atopar xente cos teus mesmos gustos musicais, atopas, intentas... Bueno, polo que entendo, no teu entorno non había xente que lle gustara os teus gustos. E de onde che veía a ti o gusto polo metal? Pois non sei, se te digo a verdade. Bueno, de escoitar-ti a música, bueno, ti eres aínda unha rapaza, es máis nova que a min, seguramente xa puideches acceder o mellor a internet ou de alguna forma na radio. De onde escoitabas ti a música que che gustaba? Sí, claro, é que foi máis ben na radio, e logo sí que, a ver, meus pais o que é na casa e demais, os gustos nunca foron estáticos con música comercial, non? Sí que houbo sempre variedade. Entón quizás foi aí cando despertei máis ben os meus gustos, porque a ver, sí que é certo que unos cumpleaños e demais, a ver, como me gustaba ese tipo de música, sí que tamén alimentaron esos gustos, non? Pois o que se dice desde Iron Maiden, de Burzum, Mayhem ou cosas así, non? Carai, o de Burzum e Mayhem non son tan típicos, os de Maiden sí, pero os de Burzum e os de Mayhem non. Que tipo de papás tiñas ti que lles molaba o black metal?
A ver, eu creo que tamén influye que en parte tiveronme de moi xóvenes, quizáis empatizaron un pouco máis, non? Entón, iso sí que influe a hora de apoiar certos gustos, que logo sí que é certo que cando comezas nos grupos e ven certas actitudes non sempre aproban todo, xa me supoño. Pero bueno, sí que estiveron aí sempre. O sea, que a ti o black metal che ven de casi de cuna. Gústache e é algo que teus pais apoyaron, pois eso, incluso dándoche esa posibilidad nos cumpleaños de regalarche a música que a ti che gustaba, pero veuche un pouco, pois eso, autodidactamente, non? Fuche escollendo os teus gustos polo aire, pola radio, pola tele, por donde ti podías, e de pronto te encontras as personas que realmente pues, son de tu rollo. E en que anos nos estamos encontrando agora? Pois aquí xa adolescencia tardía, poderíamos chamarlle, non? Ou seja, xa un pouco tirando para os 17, 18 anos, e daquela maneira, porque ao final é iso, o tema de montar un grupo, ao final sí que se complicaba, porque realmente no meu entorno non atopei xente cas miñas preferencias. Mais adiante sí, pero nesa época en concreto non. De onde eres? De onde viviches? Eu son de Baiona. Ah, claro. Eu son de Baiona, sí. Claro. O que pasa que co tema da universidade, logo estar traballando fora, demais, sí que estaba un pouco espallada polo mundo, non por así decilo. E sí que era complicado manter algún proxecto musical. Entón, sí que en parte as composicións e demais, pois, claro, iban todo da miña conta, claro.
Ou seja, que ti te pos en que aos 18 a 19 empezas a intentar montar cousas, pero claro, entre estudios, e que tamén non tes unha seguridade e unha estabilidade para poder ter sempre unha banda, estuveches, polo que me supoño, en varias formacións, pero sin poder estar estable en ninguna. E cando chegaches, por exemplo, a Liberada al Kraken? Pois a Liberada al Kraken cheguei fará, pois, 2 aniños, máis ou menos. Sí, uns 2 aniños, que a verdade é que foi un pouco así, porque, a ver, as anteriores formacións, ao final, é un pouco xuntarse ca xente, porque o tema de montar un grupo é moi bonito, compartir experiencias, inda que sexan uns gustos totalmente dispares. Sin dúbida. Esas chuvias de ideas, de xeitos de tocar, de como compón cada un, de como gravan e demais, a min pareceme super enriquecedor. Entón, realmente, inda que non fose do meu estilo, fose totalmente distinto, dábame igual, porque realmente para min esa experiencia pois era ouro. Entón, sí que estaba contenta. O malo é o tema de estar non botar raíces en un sitio, ¿no? Estar un pouco movéndose dun lado para outro. Pero co tema de Liberada al Kraken, pois foi un pouco así de, bueno, estaba, a ver, si nunca deixei o que é a música, non? Pero sí que se colleu máis nunha época que estaba un pouco moucha de musicalmente, de, bueno, non sei, tal, un pouco indecisa, e ao final decidime. Foi un pouco presión de amistades de entrar, e en primeira instancia entrei como baixista, pero non polo feito de que era mellor baixista ou demais, non, senón simplemente polo tema de suplir carencias, básicamente. Claro, efectivamente. Podía ser baixista, como podía ser teclista, como podía ser cantante, como ben di, pero cuadrou así, a verdade. Ou seja, que aproveitaches a que tes experiencia de conservatorio, de polo menos saber tocar varios instrumentos, e que, claro, de feito, pues podías entrar en calquer posto, pero ti realmente te consideras guitarrista e compositivamente eres guitarrista. Efectivamente, sí. Pero bueno, era un pouco... Eu realmente entrei as cousas como son, polas risas, como quen din, ¿no? De que estás cos amigos, tal, pasas unha tarde divertida, estás socializando, estás tranquiliño e demais. Foi un pouco así. Sí. O tema é que, claro, sí, dime. E 2 anos despois, estás polas risas ou xa estás porque... No, estás agora xa... Claro, agora como botei un pouco máis de raíces, pois sí que agora xa é un pouco máis, con máis estabilidade, non? De feito, agora estou como guitarrista e sí que levo varios aspectos do grupo, entón sí que neste caso sí que xa me sinto un pouco componente máis, non? Aparte o grupo xa empezou a coller cor, non? O grupo sí que existe dende 2018, pero o tema pandemia, o baterista rompeu o nocello, bueno, hubo unha serie de catastróficas desdichas, non? Xa. Entón, pois, foi un pouco así. Bueno, realmente comezamos o ano pasado a despegar un pouco, tamén entrou o baixista, claro, ainda estamos como quen di madurando o noso estilo, tamén o tema das composicións, non? E o nivel de roles de grupo tamén. Entón, claro, eu, por exemplo, no grupo tamén encárgome da ilustración. Entón, iso tamén, a ver, sempre me gustou o tema do debuxo, demais, e sempre quedou como esa espiniña, non? De poder explotar máis ese lado meu, non? Bueno, eres unha muller moi polifacética, aparte de multiinstrumentista, tamén che gusta a ilustración. Sí, é que sou un pouco inquieto, a verdade. Entón, claro, sí que neste caso Liberada al Kraken tamén axúdame un pouco a manterme activa nese aspecto, porque quizáis pola miña banda, o típico, non ter unhas temporalizacións, pois o vas deixando, pero neste caso tes como unha obriga pasiva, non? Sí. De manter uns certos hábitos. Entón, a verdade que eu agradezo, o sea, xa non a nivel de musicalmente, senón a nivel de saúde, a verdade. Bueno, e xa chegamos ao final, mais gustaríame que lle comentaras a xente unha última pregunta que lle estou facendo tamén a todas as entrevistadas, e é que chegado a este punto a xente que che estivo escoitando, as ouvintes do Galiza Metálica, homes e mulleres que poidan estar interesados e que se hayan sentido de alguna forma recoñecidos, que lles dirías se non están en ningunha formación musical para empuxalos, para darlles un puxonciño que che deron a ti as túas amistades e meterse nunha banda ou iniciar o seu proxecto? Pois fácil e sencillo.
se lle gusta a música e quere facelo, non perde nada por intentalo. Sexa de xeito autónomo, que hai un montón de recursos hoxe en día, sexa en YouTube, nas redes, incluso eu ofrézome a axudar, non hai ningún problema. Isto nunca me deixará ninguna, cuidado, eso. Sí, a ver, eu axuda, eu traballo como educadora e aí, vamos, quero dicir, o componente autorista sempre está presente na miña vida, non? Moi ben. Pero sí que ás veces a xente necesita ese empurrón, non? E por outra banda, se ten amistades que o están empurrando a entrar e demais, pois tamén, que diga que sí, porque non perde nada. E ademais, se non é simplemente por iso, senón tamén faino por saúde, porque realmente a nivel de social, de interaccións, de aumentar a túa creatividade, incluso está demostrado que axúdate a resolución de problemas. A xente que é música, hai un montón de estudios sobre iso, axúdate un montón a resolución de problemas. Entón, para o día a día venche moi ben. E, bueno, xa non falemos do que é as funcións executivas, non, de traballar a atención, a memoria, todo iso. En conclusión, que isto é como ir ao gimnasio, non? A xente se vai ao gimnasio, vai a porse en forma e traballa físicamente, pero tamén hai que traballar a mente. E neste caso a música pode ser unha boa vía para facelo. Moi ben, pois encántame esta recopilación de datos finais. Quédome con ela e douchas grazas, de verdade, unha aperta enorme. Leti, gracísimas por haber recibido a chamada do Galiza Metálica e especialmente de Mulleres Galegas Cañeras. Prontamente teremos aí unha entrevista con Liberada al Kraken que estiven vos vendo pois hai pouco no 13 Roéis no concurso de batalla de bandas e a verdade é que paseimo xenial e gustoume moitísimo, aparte porque desgraciadamente non había moitas máis mulleres instrumentistas, así que foi casi imposible non vernos e falar, verdade? Sí, de feito é un pouco triste, pero non, dos grupos emerxentes participantes non había ningunha muller. Non, estabas ti. Ainda que estabas ti, Sí, ainda menos mal, sí. Ainda menos mal que había unha. Hai veces que non hai ningunha. Mas desto se trata, e desto trata tamén Mulleres Galegas Cañeras, de visibilizar as mulleres que seguimos estando en moito menos número nas bandas, e sobre todo que parece que canto máis endurece o son, pois menos mulleres vemos nas bandas. Así que moitas grazas doblemente, Leti. Nada, moitas gracias a ti, Pati. Bueno, como dixen ao principio, é toda unha honra poder estar aquí falando contigo distendidamente deste tema. Igualmente. Apertas grandes. Chao, chao. Apertas, chao. Os premios Martín Kodaks foron o pasado mércores 7 de xuño e estiveron na categoría de Heavy e Metal 3 nominados. A primeira nominada foi Cristina Pena con Lost Minnow.
Os que tamén estiveron nominados nesta categoría de heavy metal da Gala dos Premios Martín Codas, realizada este pasado 7 de xuño no Pazo da Cultura en Pontevedra, foron os vigueses You Can High. Ni tu perro silenciar.
E para rematar, decirvos que os premiados nesta gala, na sección de Heavy Metal, foron os lugueses Arritmia. Necesito emoción, una saída, bañada en licor. Salta, desperté, entre paredes florece, a las selvas de esta puta mente, la noche engarza. Percorre cada metro en propio ser, viviendo en Imagina que estopa, camiño que me bota, un silencio que brota, a vida en bancarrota, a vida en bancarrota. Outra páxina morta, escribí na posata da última nota, al viscar a saída, mais eu non quería mover esta lona. Ferida, pero non vencido, decido ser o meu propio inimigo. Imagina que estopa, imagina que a vida vestida de morta. Jodido, fundido, prohibido, pero non vendido. Imagina que estopa, imagina esta festa. Desperté, entre paredes florece, a las selvas de esta puta mente, la noche engarza. Percorre cada metro en propio ser, viviendo en garza. Otra página morta, otra página rota, otra página morta. Moitas grazas por chegar ata o final. Son Pati Castro e estivente acompañando nesta viaxe para coñecer máis sobre a Galiza máis metálica. Recorda que o próximo luns estaremos de volta para traerche máis entrevistas e máis información. Non te perdas o que vai a suceder no episodio número 37. E xa sabes, na mentras, vai aos concertos, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica.
Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega.